Representantes en Galicia que se manteñan fieis ao acordo unánime que saliu deste Parlamento. Un acordo que nos combinaba a todos a traballar por conseguir unha AP9 galega nunhas condicións que non foran lesivas para a nosa comunidade. Son outros os que teñen que explicar por que cambiaron de opinión. Son outros os que teñen que explicar por que a redacción unánime acordada en Galicia non é válida no Congreso dos Diputados. Son outros os que teñen que explicar por que o que non é aceptable para Cataluña é beneficioso para Galicia. Son outros os que teñen que explicar por que que era un compromiso dun traslado sen cargas financeiras e agora unha factura engadida de 4.000 millóns para asumir unha competencia que levamos reclamando moito tempo e que nos corresponde en xustiza. O único que pedimos é que a voz unánime que saiu do Parlamento galego sexa respetada polas cámaras nacionais. Non parece unha petición demasiado exorbitante e o que sorprende é que os mismos que aquí se lles enchía a boca pedindo que a voz de Galicia fose escoitada no Parlamento, agora acaden un acordo alternativo que destroza por completo o texto que aprobamos aquí en Galicia e que o fagan en base a fundamentos que todavía non explicou ninguén. Nós non imos aceptar en ningún caso que o que a outros se lle dá gratuitamente a Galicia chegue con unha factura de 4.000 millóns. É simplemente inaceptable. E os que traicionaron o acordo unánime do Parlamento de Galicia terían que dar explicacións públicas, claras e contundentes de a que obedece esta traizón que, volvo a repetir, todavía non foi explicada por ninguén. Moi bo día. Estamos reunidos cos diputados autonómicos para dar conta da nosa acción onte en Madrid, que foi votar que se mantivera o texto completo e con todas as garantías financeiras para Galicia no traspaso da AP9 en Madrid. E desafortunadamente o que asistimos foi a unha traizón ao pacto que había en Galicia, que pode ter consecuencias tremendas para a comunidade autónoma de aceptar este traspaso do entorno dos 4.000 millóns. E fíxose unha norma que non ten nada que ver coa que mandou Galicia, fíxose coa quiscencia do Bloque Nacionalista Galego e as súas consecuencias son tan evidentes que hasta o diputado nacionalista que dixo que apoiaba a nova redacción do goberno de Sánchez en coalición co Bloque, que ese traspaso xamais sería aceptado pola propia Cataluña, que non é un precedente para Cataluña, o cal deixou claro que estamos ante un traspaso danino e perxudicial para Galicia e nós, desde logo, no Senado imos a tentar cambiálo. De feito, vamos a garantir que no Senado se aprobe o texto orixinal de novo e que sexan eles, unha vez máis, os que teñan que votar con Vox o rexeitamento a proposta unánime que fixo Galicia no seu día.